la chave. É un pouco especial a vendima na viña esta da Cividade, porque hai que facela en barca. Vímola facendo en barca desde, haberá uns 45 anos. Evidentemente, se non se fixase a vendima en barca, esta viña estaría abandonada. Esta ribeira, o noso pai traballou na toda a súa vida, polo que nos conta o noso avó, pois tamén a traballou, e nos temos documentos de 1700, no que xa figuraba esa viña. Noso pai escoitou e dicir chamarlle Cepa Vella, é dicir, que é unha das cepas antigas, e seguro que as que hai ali pois son centenarias. Hai que pensar que a ribeira se planta dunha forma definitiva nos séculos XI e XII. Sobre todo foi nos momentos de explosión demográfica, pues, a necesidade que había de ocupar todo o terreo posible para cultivo de cereais, e claro, se non dá cereais da cereal e onde non dá ninguna cousa, pues, é onde se puña a viña, evidentemente. No que é a parroquia de Bolmente, hoxe é a única viña que queda traballada. O fundamental para que non se abandonase o traballo das viñas foi o de facer pistas. Nesta ribeira non se chegou a facer ninguna pista e abandonouse todo, pero todo o que é enfrente do mosteiro de Santa Cristina, todo eso, que é unha ampla zona, todo eso estaba, nos acordámolo de novo, traballado hasta a media ribeira, todo. É unha viña ben singular, porque igual o 70% da superficie é pedra e o resto pois son unhas poucas anacos de terra nos que se medran as cepas e despois que se van estendendo sobre as pedras. Non hai apenas o calco, só nunha zona moi concreta hai unha dúcia de socalcos, o resto está todo estendido pola pedreira. Hai que madrugar en todas as vindimas, nesta hai que madrugar tal vez algo máis, non? Ainda que o mellor non tanto como se madrugaba antes, porque antes para ir a esta viña había que andar unha hora polo monte e despois baixar a ribeira outra hora. Como a toda a ribeira, subíase ao lombo. Era o que viña sendo o traballo dun enchaiador, os enchaiadores son os que soben as uvas. Levaba un era cuarto subido un cesto. Eran cestos o normal, 33 kilos, case nada. Un poquinho máis que a hora das caixas. Lévase moito mellor a uva no cesto que na caixa molesta moito máis. Pero en toda a ribeira do Sil se facía así. Onde había a posibilidade de subir con burras e con cabalarías, subíase con cabalarías, que se puñía un cesto a cada lado, e subíase. O problema da Cividade é o carrexo das uvas. Evidentemente, aínda que se pasasen en barca, había que baixalas toda a viña. A pé, baixando unha caixa, custaba, que agora xa nos baixamos ao lombo, custaba 10 minutos baixar a viña. Ahora faise nese elevador que un pouco se inventou, non? Para iso. O que hai que facer sempre na Cividade é comer debaixo do penedo. O penedo que agora ten unha chaboliña, que antes non tiña. Este é un empeño que tivo Brais, agora cando se fixo cargo da adega, hai un par de anos. Ainda que evidentemente quen levou o peso do traballo no tellado foi Ramón, o meu irmán, o pai de Brais, Ramón Verao. E tamén lle temos que dar os méritos ao Manolo, outro irmán, o irmán máis novo, porque foi un pouco deseñador do proxecto. Todo vai un pouco en familia. Como ves, é unha vendima que se fai fundamentalmente en familia. E aquí hai máis xente traballando así. Aquí hai moita bodega pequena ainda. Sober é a zona da Ribeira Sacra que máis adegas familiares ten.
E segue se traballa así, porque que no, está moi, ainda está por demostrar, creo eu. E de feito hai economistas e estudiosos da economía agraria e da economía rural que cuestionan que o modelo productivo de acumulación de explotacións enormes sexa o que vai solucionar o problema. De feito, eu, acórdame, aí no ano, nos anos 80, dixese, no, hai que, van quedar tres bodegas na Ribeira Sacra, tres adegas. Pois non, non quedaron tres adegas, estamos no 2018, e sigue habendo as mesmas, non, prácticamente o mesmo, 90 e tantas adegas. É dicir que, igual as economías aquí do rural non hai que, hai que ir xusto no sentido contrario, no manter. A mí pareceme que a viña, de todo o que eu coñezo da Ribeira Sacra, é a viña máis escrava que hai. O sea, se algunha viña heroica é esa. E non sei canto tempo se manterá. Eu creo que, aínda que só sexa, aínda que non dea para, máis que para o gusto de, ou a satisfacción de tela traballada e de poder, non sei, a cenar dios do catamarán cando pasan por ali, estás, que ben que o agradecen, digo eu, non?